olhos que já não estão. Olhos onde andar. Olha-me meio de olhos, olhos dos que vêm, vem de ti, vem de mim. Olha-te, olha-me. Que surpreende, siente que comprende, siente que no se vende, siente. Tirquitam, tirquitam, tam, tirquitam, tirquitam, tam, tirquitam, tirquitam, tam, tirquitam, tirquitam, tam, tam. Olhos que já não estão. Olhos onde andar. Olha-me meio de olhos, olhos dos que vêm, vem de ti, vem de mim. Olha-te, olha-me.
É tempo de compromiso e esforzo. Hai alternativa. Non somos todos iguais. Nós traballamos contigo. Hai alternativa. Frente á incompetencia do Partido Popular están as habilidades, as destrezas e as competencias do Bloque Nacionalista Galego. Sabemos gobernar mellor. Hai futuro. Facemos políticas para as persoas e fronte á crise. Hai futuro. Desde logo, onde goberna o Bloque Nacionalista Galego, si demostra que se cambian as cousas e en un sentido positivo, en un sentido mellor para sempre, porque somos quenes nos ocupamos dos problemas da xente e, polo tanto, somos capaces, dentro das dificultades que xa lo sabemos e dentro das trabas, de facer concellos mellores. Estamos do lado do benestar da maioría, do teu lado. Hai futuro. Queremos concellos para traballar e para vivir. Hai alternativa. Comprometidos co galego, coa cultura, co noso. Hai futuro. Esta é a única organización política que integra a mocidade de verdad, que non lle dá un papel secundario e que nos permite a todas e a todas ser protagonistas do cambio social que imos a levar adiante con estas municipais e non simple testemunhas. O BNG é compromiso con Galiza. É a única alternativa frente á política das dereitas. É futuro para os concellos. Ánimo, adiante, decisión de vencer. Viva Galiza, viva o Bloque Nacionalista Galego. O BNG e a alternativa en Galiza é futuro para os concellos. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa, hai futuro. Vota o BNG.
Veciños, veciñas, amigos, amigas, vendo este pabellón, non me cabe ningunha dúbida. O 22 de maio o BNG vai gañar en Allariz como non podía ser de outra maneira. Moitas grazas pola vosa presenza. É todo un orgullo dirixirvos unhas palabras. Antes dos oradores que me van continuar, unha pequena reflexión. Sabedes que a mí me gusta rematar cando teño ocasión de falar cun verso dun bo amigo meu, Vítor Campio. Esta vez decidín que, en vez de rematar, comezara, porque só co sentimento que neste momento me embarga, podo decir o que digo sempre: aquí me quedo, terra, aquí che canto. E quédome aquí e canto aquí porque Allariz ten todo o preciso. Ten territorio que vai de Penamá, ese monte o que sabedes que me unen razóns sentimentais, ata San Vitoiro, ata Castro, ata Torneiros. Un territorio que se un se coloca xusto no monte de Penamá, dentro que se ve todo o concello, pensa: por este territorio merece a pena loitar. Pero, ademais, como vistes todos estes días no noso lema, en Allariz hai futuro. Hai futuro porque Allariz ten non só ese territorio que facía referencia, senón porque ten o mellor material humano, o mellor. Por eso, polos veciños e veciñas deste lado do río, polos do outro lado do río, polos do medio, por todos e todas aqueles que sodes capaces de soñar cos ollos abertos, por todos os que creen na imaginación. Tanta imaginación temos que temos ata un castelo. Polos homes e mulleres que foron, son e serán. Allariz ten futuro. E ten futuro, ademais, porque conta cunha candidatura, esta que tendes detrás de min, composta por homes e mulleres con capacidade de traballo, con preparación e, sobre todo, con ilusión. Candidatura encabezada por Francisco García, por Paco, bueno, teño que decir que Guillerme non é candidato, pero se quere, facémoslle un oco. Esta candidatura do BNG basa o seu traballo en dous piares fundamentais, dous piares que nos permitiron facelo durante estes 22 anos: a memoria e a imaginación. A memoria que nos permitiu recuperar o noso patrimonio, a nosa cultura, a nosa identidade, para que todos e todas nós nos sintamos orgullosos de pertencer a Allariz, porque recuperando o pasado poderemos camiñar cara a ese futuro que nos espera. E a imaginación, porque é unha parte fundamental da nosa xestión diaria, porque só con ela
se pode chegar ás metas que un se propón. Dinamización económica, servizos sociais, cultura, medio ambiente, urbanismo, deportes, etc. Son un bo exemplo desa imaginación. Esta candidatura estará, como sempre estuvo, no voso lado, traballando a carón de vos, por e para vos, traballando polos nenos e as nenas, polos mozos e mozas, polos maiores e polos do medio, como a min, que nin aquí, nin alá, nin no fogar dos maiores, nin na escola infantil, nin na... Ben entendido quede que os do medio somos esos que non nos imos xubilar nunca. Como vos decía, esta candidatura traballará por todos e todas vos. Antes de dar paso á seguinte oradora, quería facer referencia, queríalle pedir a algúns dos candidatos, que nos dirixiran unhas breves palabras, que nos saudaran simplemente. Podría yo pedir a Bernardo Varela. Bernardo, por favor, sauda. Bueno, pois isto é unha encebona, porque de verdade que faláramos quen iba a falar neste meeting e dixeranme que eu non teña que decir nada. Pero xa que me permitides dirixirme a todos vos, quero simplemente agradecervos estes 11 anos que levo en Allariz, que fixeron posible que teña unha familia, que teña un senxo, e sinceramente que estou orgulloso de ser un alaricano máis. Nada máis e moitas grazas. Tamén, moitas grazas, Bernardo. Tamén lle podemos pedir a nosa deportista particular, a Elena Suárez. Boa tarde. Non estaba previsto. Nun principio, sí, verdad, Bernardo? Cando dixeron, non tedes que falar. Uá! Pero parece ser que non. Ben, eu como Bernardo veño de fora, levo aquí 15 anos e síntome moi orgullosa tamén de ser de Allariz. E non podo falar. Teño que pedirllo as novas incorporacións, os novos fichaxes. Poñamos por caso o noso médico particular, Polo. Bueno, como os demais foi por sorpresa. Ademais, eu estaba convencido de que non me iban deixar sair porque me enrollo moito. Falo baixo e se me entende mal. E eu, que agora veño da aldea, como xa dixera, gracias a todo o mundo por estes anos e polos que quedan. E sobre todo neste momento, por favor, como a min, traballar un pouquiño porque estas eleccións son serias. O que está pasando é feo e aquí podemos facelo bonito. Convencedos que cuidades, que de verdade é importante. Estáme dicindo outra das novas incorporacións que é Farru que non quere sair.
pero ten que sair. Bueno, a verdad que se eles non esperaban eu, moitísimo menos, moitísimo menos. Eu só agradecer porque estedes aquí, eu estou este ano entrando na lista para o BNG. O único que vos podo dicir é que vou a axudar no que sea para que vos todos teñades o mellor que xa, a ver que inventa Paco, porque xa máis é difícil. Entón, de verdade, de corazón, darvos as gracias e farei o que poda para todos vos. Non me quería esquecer de ningún, pero é evidente que non poden sair todos. Pilís, o noso director teatral particular, por exemplo. Boas tardes, amigos, boas tardes a todos. A min, Cristina, cando estaba ali, dixerme que non falades para a parte de atrás. En serio, Cristina, dixéchelo sí ou non? Foi así. Entón, hai un momento dixen, Pilís, pensa algo se che toca, tío. Pensa algo se che toca. O que pasa é que se me adiantou o Bernardo, porque algo parecido a isto fixo un día o Carlos Estevez, tamén cando rematara a procesión do boi, dixo, saudamos agora a Pilís que veña aquí tal e cual, ali saín, e dixen, estou orgulloso de ser de Allariz, pero xa o dixo Bernardo, xa non podo dicir eu. Bien, Pilís, pensa outra cousa. Entonces, teño dous camiños, ou emocionarme e acordarme de dúas persoas que non vou facer, que todos coñecedes, que eran o Manolo e a Pilar, non o vou facer, ou senón... ou senón, simplemente lembrarme dunha frase que unha persoa me dixo xe pola mañá, falando de outros asuntos, e que me comentaba Julia, falando dunha persoa que viamos, bueno, físicamente potente, díceme ela, oiche, se o palleiro se empalla, non se enche. E eu, eso tamén o quero trasladar aquí a Allariz. Amigos, o palleiro se empalla, non se enche. E cada un de nós somos un mangado de palla que temos que encher un palleiro moi, moi grande para que alimente as futuras xeracións. Enhoraboa, amigos. Bueno, despois destas brevísimas intervencións, só me queda decir unha cousa. Antes de dar paso á seguinte oradora. A ver, non me diredes que non son guapos e guapas. Vamos. Entre eles está Pilar Gallego Cid. Pilar Gallego Cid falar de Pilar Gallego Cid é falar de honestidade, de vou facer, de saber estar, de discreción, de dignidade, de lealtade, de capacidade de traballo. Todo é unido a esa mirada azul e franca que encandila. Deixo-vos con Pilar Gallego Cid, extraordinaria candidata, pero mellor persoa. A miña intervención xa está no guión, afortunadamente. Pois boas tardes, veciños, veciñas, amigos, amigas, compañeiros e compañeiras. Sinto unha gran satisfacción contemplando dende aquí este pabillón cheo, despois de 21 anos de proxecto en común. 21 anos de transformación de Allariz, nos que fomos quen de consolidar, contando co voso apoio, un proxecto municipal que ven mantendo dende o seu inicio un obxectivo: construir unha Allariz con calidade de vida e futuro
para todos os nosos veciños e veciñas. O traballo coordinado dos meus compañeiros e compañeiras nas diferentes áreas permitiu a posta en marcha de multitude de programas e servizos que garanten o noso proxecto, que teñen convertido a Allariz nun referente de xestión municipal. Unha xestión que rompe co conformismo e abandono nos concellos da Galiza non gobernados polo BNG. A capacidade de traballo, a ilusión, os soños, o compromiso dos que formamos parte deste proxecto, xunto con todos e todas vós, tennos permitido acadar o reto de poder medrar, e iso significa vida para Allariz, pero tamén unha adaptación permanente ás novas necesidades, poñendo fincapé no benestar social e a participación veciñal como seña de identidade nosa e a de todos os concellos onde goberna o BNG. Ao longo destes anos e de maneira moi especial nos 4 últimos, dende que contamos co Centro de Servicios Sociais Comunitarios, co Fogar dos Maiores e o Comedor Social, podemos agrandar e consolidar programas xa existentes. Agora, os nosos maiores fan tai chi, coro, teatro, manualidades, taller de memoria, en fin, tantas cousas que a veces os fillos xa nos din que non nos ven por a casa, que non concilian. Os programas para fomentar a igualdade entre homes e mulleres, o traballo cos mozos e mozas nos centros de ensino e na Casa da Mocidade, as iniciativas de inserción sociolaboral das persoas con discapacidade nas tendas de outlets, na recollida selectiva de papel ou no Festival de Xardíns, os programas de atención á dependencia, o xantar sobre rodas do que se benefician ao redor de 80 persoas das diferentes parroquias e da vila, o comedor social, un lugar onde os nosos maiores, ademais de tomar un bo xantar, pasan longas tardes de partida e bailes. Unha oferta de atención á dependencia que se complementará coa apertura nos vindeiros meses do Centro de Días Vivendas Sociais construídos nos terreos cedidos polo Concello durante o goberno do bipartito. Os programas para axudar a conciliar a vida laboral e familiar, como a aula de espera ou o Concilia Verán, os de educación familiar, as actividades nas parroquias, cos programas de dinamización coas mulleres, aproveitando a ampla rede municipal de locais sociais, a Escola Municipal de Cestería de Santa Mariña de Aguasantas, programas aos que habería que engadir toda a actividade cultural e deportiva que, como sabedes, é moita e que tamén contribúe a dar calidade de vida. En definitiva, unha ampla oferta de servizos que se materializou grazas á aposta polo benestar, desde este goberno municipal do BNG, o que supón un importante esforzo económico de en torno a un 15% do orzamento anual, a pesares do desinterés e inoperanza da Xunta de Galiza disfrazada de austeridade que se traduce en recortes nas axudas para os servicios sociais públicos. Porque queremos que as nosas mulleres, as de Torneiros, as de Meire, as de Gundiás, sigan baixando cada mañá os cursos de natación para maiores, porque, bueno, tamén hai algún home, pero creo que lles custa máis un poquinho se de madrugar así para meterse na agua da piscina. Queremos que as nosas mulleres sigan solicitando cursos para aprender a bailar solto ou para andar en bicicleta. Queremos homes e mulleres orgullosos da nosa cultura, da nosa lingua e dos nosos saberes, que queiran aprender a festear ou que nos conten para que serven as nosas ervas mediciñais. Que as familias sigan contando con asesoramento e apoio cando se atopen con problemas na educación cos seus fillos. Que os nosos maiores e a cidadanía en xeral poidan sentirse útiles, colaborando en accións de voluntariado ou transmitindo os seus coñecementos. Porque, en definitiva, o que queremos é estar ao lado da xente, cos nosos veciños e veciños, para que sigan sentíndose orgullosos de vivir no Concello de Allariz. Faremos o posible, porque co traballo dos meus compañeiros e compañeiras, con Francisco García ao fronte, e co voso apoio nas urnas o día 22 de maio, Allariz seguirá tendo futuro. Adiante con Allariz, adiante co BNG.
A continuación, intervirá unha muller comprometida con Allariz e con Galiza dende que era case unha nena, máis ou menos. Unha persoa imaginativa, resolutiva e coa capacidade de traballo suficiente para axudar a seguir construindo este Allariz que todos e todas desexamos. Deixo-vos con Cristina Cid, número 2 na candidatura e responsable das áreas de promoción económica e turismo. Boas tardes a todos e a todas. Non vos fiades do que diga Pilar, porque aínda que é moi honesta, como decía antes Tere, é amiga. E, por o tanto, pois hai que ver ca subxetividade ca que se refire. Hai 4 anos, eu subí a este mismo escenario e facía 2 afirmacións categóricas. Recordo perfectamente, ademais, que co convencemento que daba a seguridade do que estaba dicindo, decía que Francisco García era e seguiría sendo o mellor alcalde co que podíamos soñar. Non o mellor alcalde posible, recordo perfectamente que dicía que era o mellor alcalde co que podíamos soñar. O mellor alcalde de cantos pudéramos escoller. Eu creo que acertei, de pleno, pero facía tamén unha segunda afirmación. O PP estaba a realizar a campaña máis sucia de cantas hasta ese momento tivéramos visto en Allariz. Pasados estes 4 anos, eu creo que tiven un 50% de acertos, non está mal, só eran 2 afirmacións as que contabilizábamos, pero efectivamente Francisco García foi elexido alcalde de Allariz co maior número de votos cos que xamais fora elexido un alcalde de Allariz, alcanzando porcentaxes que evidenciaban a confianza que Allariz depositaba nel. E como é lóxico, que sucedeu? Todos o sabemos. Pois como non podía ser de outra maneira, Paco non defraudou. E hoxe, conseguido algo que nos parecía a todas prácticamente imposible, conseguiu superalo. Paco García aínda foi mellor alcalde. Allariz disfruta hoxe dunha calidade de vida, como moi ben expuxo Pilar, sin comparación. Pero esa calidade de vida está acompañada dun dinamismo económico fruto dos esforzos dun concello que soubo pôr en marcha políticas activas de dinamización comercial, turística e empresarial, basadas nunha xestión institucional cimentada na imaginación, o esforzo e a participación cidadá, pero tamén de emprendedores privados que apostaron por Allariz e invertiron aquí, aos que, por suposto, debemos dar as gracias. Demostrouse así que desa receta pode resultar un magnífico motor empresarial. Entre todos, conseguimos pôr en marcha o centro comercial de Outlets, consolidar o proxecto turístico, incrementar o número de comercios, aínda en época de crisis, ampliar o chan industrial, renovar o camping e a hípica, pôr en marcha unha ambiciosa política de eventos que atraiga visitantes ao noso concello. E isto seguirá e continuará ca apertura do Museo de Moda e posteriormente co Centro da Idade Media. Onte, moitos dos que estades aquí estabades con nós na apertura da segunda edición do Festival Internacional de Xardíns de Allariz. Esta actuación é un bo exemplo de como poden aunarse diferentes obxectivos. Facer das marxes do río Arnolla un espacio de ocio e disfrute ao mesmo tempo que solventa un problema plantexado pola Confederación Hidrográfica de Encauzamento do Río. E, sobre todo, o que fixemos foi soñar, como eu decía na apertura da primeira edición, soñar da man de Paco con un proxecto capaz de atraer miles de visitantes. Hai 21 anos, decíamos, nunha pancarta que todos recordaredes e que temos na nosa mente, salvar o río é salvar o futuro de Allariz. E así comenzamos as nosas primeiras actuacións, recuperando o cauce, as márxenes e rehabilitando os muíños e fábricas de curtidos. Hoxe,
O noso proxecto turístico e comercial ampliou os seus horizontes. Hoxe falamos de turismo cultural, pero tamén comercial. Falamos de empresa e sector servicios. Falamos de chan industrial e falamos de explotacións gandeiras. Falamos de desenvolvemento sostible. Ese mesmo desenvolvemento que mereceu o recoñecemento da UNESCO coa declaración de reserva da biosfera da área de Allariz. Pero, como decía ao principio, equivoqueime nesa segunda afirmación. Eu pensaba que o KPB non sería capaz de facer unha campaña máis sucia e a verdade é que teño que reconocer que se superan a sí mesmos. A súa falla de ética non ten límite. Hai 4 anos, o portavoz do PP denunciaba ao alcalde e o aparellador pola vía do penal. Moitos dos que estades aquí, ou casi todos os que estades aquí, sabedes que efectivamente o facía por ese ascensor do fogar dos maiores que, según el, non existía. Eu creo que estades aquí subides no ascensor, pero, según o PP, non existía. Nós, a verdade, temos que recoñecer, e eu vou dicir aquí ora públicamente, inda que non o tiñamos dito, que inicialmente, cando comenzaron a decir que non encontraban o ascensor, a verdade é que o pasamos moi ben. Cando digo ben, o digo moi ben. A verdade é que, despois de tantas películas de terror, de alienígenas, de fantasmas varios e demais, un fantasma, un ascensor fantasma, non o escoitáramos nunca. E, ademais, viña precedido doutras desaparicións importantes tamén. Primeiro foi unha pérgola, que estuveron buscando como un ano aproximadamente, calculo eu, se vemos as actas dos plenos. Despois de un ano e pico aproximadamente encontraron a pérgola, pero perderon o ascensor. Co ascensor perderon algunha cousa máis. Perderon cuadradillos. Sí, os cuadradillos das rúas. E entonces, en aquela época, se recordades, podíase ver o portavoz do Partido Popular e a un concelleiro daquelas entonces tamén do Partido Popular no entorno do convento de Santa Clara na Barreira e tamén na rúa Entre Cercas contando cuadradillos. 1, 2, 3, 4, perdíme. Sigue, empeza outra vez, Jesús. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perdíme, empeza Antonio. 1, 2, 3, 4. Por fin encontraron os cuadradillos. Pero agora volveron a perder outra cousa. E esta ainda é máis difícil de perder. Agora perderon 2,5 millóns de euros. Agora non encontran 2,5 millóns de euros. Nos daquela, cando perderan os cuadradillos, cando perderan a pérgola, cando perderan o ascensor, dixemos, quieto. Non se perdeu nada deso, o que perderon foi eles a cabeza. Pois, efectivamente, perderon a cabeza. Ahora seica dunha obra, como é o Festival Internacional de Xardíns, que costou, por redondear, 1 millón de euros, seica nós desviamos 2,5 millóns. O sea, de 1 millón desviamos 2,5. Pero tamén fixemos o festival. E entonces nós, a verdade é que nos preguntamos todos os días e estamos convencidos de que temos un alcalde excelente. Pero, hombre, milagros non fai. Milagros non fai. E de 1 millón é imposible facer unha obra e, ademais, perder 2,5 millóns. Bueno, pois sei que agora non aparecen esos 2,5 millóns. A verdade é que tardaron 4 anos en volver a encontrar outro fantasma. Por fin apareceu, e en este caso é o fantasma económico. Fai 4 anos tiveron unha estrategia moi mal calculada. Non contaban, en aquel momento, con que os tribunais fallaran no momento que o fixeron. Pensaban que poderían facer unha campaña na que, esgrimindo a sombra da sospeita, podían ensombrecer esa campaña que o BNG plantexaba de contidos, de propostas para o futuro. Pero os tribunais dictaminaron, e dictaminaron que non admitían a trámite a querela. Non que absolveran a Francisco García de Celestino Fijo, non, que non admitían a trámite a querela, siquera. E entonces, como decía, agora cambiaron a súa estrategia. Esa estrategia agora consiste en danos o teu voto porque esta é unha oportunidade histórica. Allariz está vivindo o seu momento histórico. Este momento histórico precisa un voto para o candidato do Partido Popular.
Estes días, veciños e veciñas, os teredes visto na porta das vosas casas, chamando a porta delas con este mismo argumento. Estou vendo a veciños do Mato que o recibiron, a veciños de Allariz do Casco Histórico que tamén o recibiron e algunha outra persona máis. Eu creo que Allariz efectivamente vive un momento histórico porque levamos 4 anos cunha calidade de servicios, cunha inversión en infraestructuras e con un dinamismo económico sin precedentes. 4 anos nos que unha crisis económica tan dura como a que estamos vivindo foi capaz de ser un pouco menos crisis en Allariz. Pero tamén non podo acabar, aínda que sei que Paco é moi diplomático, eu non podo resistir a tentación e contarvos unha cousa máis. Despois daquel todo proceso de denuncias, e sei que con isto vou facer feliz a Bernardo e algunha que outra persona máis, despois daquel proceso, hai 4 anos, pasou o tempo, e pasaron uns anos, e unha mañá nos levantamos cunha noticia na prensa na que decía que o portavoz do PP ingresara cerca de 30.000 euros do Parlamento por unhas dietas que, segundo os seus compañeiros de partido, non fixera. Non o dixemos nós, dixe un compañeiro de partido que parece ser que o quere moito, eu non digo que non o queira, posiblemente se lle escapou, pero que efectivamente cobrara 30.000 euros de forma indebida, o que tiña sin xustificar en dietas 30.000 euros. Inmediatamente un o que se traslada a pensar é que o tempo pon a cada un no seu sitio e que esas persoas que tenden a dar leccións de austeridade, de rigurosidade contable e económica, pois ao final acabamos encontrándonos todos no camiño, non? E esas persoas que nos queren vender esa democracia, esa austeridade e ese bo facer, ao final os encontramos. Sabedes o que pasou? Eu vou a facervos unha pregunta. Lle dixen a Pilar que iba a facer unha pregunta, así que vou a facer unha pregunta. Despois desto, que sucedeu? Resposta A, dimitiu. Resposta B, xa que non dimite, cesárono. Resposta C, non vou a dar máis opcións. Resposta C, é o candidato do Partido Popular á alcaldía de Allariz, non devolveu os 30.000 euros porque sei que aquel calculaba que era o 15% solo que levara irregularmente, e hoxe preséntase en cada casa dos que estades aquí, dos homes e mulleres que estades aquí, pedindo o voto para el, para esa oportunidade histórica que viva Allariz. Pois eu digo vos a todos, Allariz é unha oportunidade histórica de repetir outra vez alcalde, de ter o mellor alcalde que Allariz podía soñar. Igual que o soñamos hai 4 anos, temos o que soñar agora. E igual que hai 4 anos, os veciños e veciñas de Allariz, os de sempre, os novos veciños e veciñas que vivides agora e que sodes tan de Allariz xa como a nós, pedímosvos ese apoio. Aquelas persoas que tendes outra opción para outras eleccións, pedímosvos que en estas ocasións e nas eleccións municipales apostedes por Allariz. Sabemos que o amor por Allariz fará que eso sexa así. Apostando por Allariz, apostaremos por Paco García, apostaremos por a candidatura de Allariz, do BNG, e apostaremos por 4 anos de futuro para Allariz. Moitas gracias a todos. Na presentación da candidatura, eu, antes de presentar a Guillerme, decía que o amigo Suso, que está aquí sentado, falaba de Allariz como a Galia irreductible. Fai pouco tempo, unhos días, se non recordo mal, vin a unhos compañeiros dun concello tamén gobernado do BNG que autocalificaban tamén o seu concello como a Galia irreductible. Eu enseguida lle dixen a Suso que patentara a denominación porque isto empezaba a propagarse, non? Pois Guillerme é a persona que vai a falar despois de min. Aquí tes a Galia irreductible outra vez. Esperamos que siga sendo Galia irreductible e esperamos que moitos outros concellos se unan a esta idea de Galia irreductible. Moitas gracias. Bueno, boas tardes a todas e a todos.
por si non estivera claro, porque isto foi aumentando este cheo no pabellón, di claramente que o próximo alcalde de Allariz é Paco García, non hai dúbida. E decía Cristina hai un momento que o Partido Popular anda coa cabeza perdida, o candidato perde a cabeza, non? A mí non me extraña, porque si con algo perde a cabeza o Partido Popular, si se volve absolutamente tolo, é co Bloque Nacionalista Galego. Aí sí que perden a cabeza. E no caso que nos ocupa, si a mí me está pasando que só vexo Paco ali, que non verá en soños o candidato do Partido Popular. Alucina, vecina. E eu tamén vos teño que decir que eu non son de Allariz. Lamento. A culpa foi de meus pais. Eu non son de Allariz. Pero sabede que eu tamén estou orgulloso de ser do Bloque Nacionalista Galego. Orgulloso do traballo do Bloque Nacionalista Galego en Allariz. Orgulloso, naturalmente, de Paco García. O día 22 de maio, amigas e amigos, dende logo, temos que decidir a quen poñemos ao fronte dos concellos, que alcaldes ou alcaldesas poñemos ao frente. Pero tamén temos que decidir pensando no día despois do 22 de maio. Eu quero lles decir isto porque naturalmente eleximos corporacións e alcaldes para resolver mellor os problemas inmediatos dos veciños e veciñas, por suposto. Pero tamén temos que saber que despois do día 22 moita xente, demasiadas persoas seguirán tendo moitos problemas. E o Bloque Nacionalista Galego nin quere nin vai mirar para outro lado. Nós decimos que os problemas das persoas son os nosos problemas. E nós comprometémonos tamén que dende a alcaldía, dende os concellos, serán os problemas do BNG os problemas das persoas. E non podemos obviar que a política da dereita, a política que está facendo a dereita no goberno central ou na xunta, trae problemas para a maioría da xente. Non resolve nada, pero aumenta os problemas da xente. E, polo tanto, tamén é necesario cambiar esa política, facerlle frente a esa política tremenda para a maioría social que só é boa para os banqueiros. E non podemos seguir por esta vía. Non podemos seguir pola vía de baixar salarios cada día máis. Non podemos seguir pola vía de reducir pensións. Pero non sabemos que pensións se cobran neste país. Pero até onde quererán reducilas? E non sabemos que ao mesmo tempo que se baixan as pensións se están subindo os prezos. E unha señora, falando de xubilación antes, decíalle unha compañeira: xa te xubilarás, filla miña, xa te chegará a hora, algo así. Pois se os deixamos, nin nos chega a hora de xubilarnos, porque cada día queren que traballemos máis sanos e máis sanos. E todo eso... E todo eso, e é así, para que a banca, as grandes corporacións, sigan gañando cada día máis e máis. E esta situación hai que cambiala. É dicir, o que non pode ser é que ao mesmo tempo que pequenas e medianas empresas están afogadas por falta de crédito,
O señor Botín, dono do Santander, anuncia outro día que pensa repartir 300 millóns de euros entre 250 executivos. A máis de millón por barba. Pero tranquilos, só para estimulalos. Son bonus, son para estimulalos, non vou a decir a palabra, bueno, para quitarnos a todos máis e máis cada día, para eso. Como pode ser que Telefónica, ao tempo que gana miles de millóns de euros, ao tempo que irá despedir 6.000 traballadores e traballadoras? Pero como podemos seguir así? Xóvenes que están aquí, a maioría en desemprego, de ter salario, canto? 5.000. 1.000 é un luxo asiático, queridos, asiático. Ese é o problema. E as mulleres, moitas aquí tamén, e todos sabemos, de atopar emprego, atoparán os peores empregos e os peor pagados. Pois estas cousas hai que cambialas, é posível cambialas. Non vos vou a falar xa de hipotecas, etcétera, etcétera. Todos e todas sabemos o que está pasando. Polo tanto, dende logo, o día 22, volvo a decir, temos que estar pensando todos os galegas e os galegos no día despois. No noso país goberna o Partido Popular. O Partido Popular está na Xunta de Galiza, no goberno galego, dende hai 2 anos. Eu sei que o señor Feijóo anda un pouco molesto estes días. Di que insultamos ao Partido Popular, que eles fan propostas, nós, mentras tanto, en fin, lles faltamos o respeto. Pero eu creo que non é faltarlle o respeto a ninguén decir a verdade. Decir a verdade. E dende que o goberno do Partido Popular ocupa a Xunta de Galiza, a verdade é que o paro aumenta no noso país máis que no resto do Estado. A verdade é que se sigue emigrando por miles deste país. E a verdade é que Galiza perde poboación. Esa é a política, o resultado, a aplicación da política do Partido Popular na Galiza. Nós, desde logo, decimos que si algo é o Partido Popular é paro. Dende logo, o Partido Popular é despilfarro. O Partido Popular é negocio para os amigos. É negocio para os amigos. Ou que, senón, foi toda aquela leria que tuvemos que aguantar a respecto daquel concurso eólico. Acordádevos daquel concurso eólico que era ilegal, que era tremendo, que era, en fin. Pois un Tribunal Superior de Xustiza de Galiza dixo que era legal, plenamente legal. E entonces por que mentiu no seu día o Partido Popular? Naturalmente, para facer un novo concurso. E esta vez, sí, darllo aos seus amigos, ás empresas de fora, facer negocio con este país. Eso non é insultar nin faltarlle o respeto a ninguén. Eso é a realidade. Polo tanto, realidade é tamén, amigas e amigos, que o señor Feijóo en este momento, como casi sempre, actúa de presidente do Partido Popular. Promete xustamente o contrario do que está facendo na Xunta. E digo que actúa como presidente do Partido Popular porque sabedes que como presidente da Xunta, como presidente do Goberno, aí non. El non está. Frente ao problema do paro, el non está. O señor Feijóo non é responsable de nada. Presidente do Partido Popular ou, como moito, subdelegado do señor Rajoy.
Polo tanto, ese señor Núñez Feijóo, que preside o Partido Popular, que nos di que quere elevar a política da Xunta a todos e cada un dos concellos de Galiza, convirá recordarlle que precisamente frente ao principal problema dos galegos e galegas, o señor Núñez Feijóo dinos que el non ten competencias. E eu xa sei que el simplemente o que nos ven a decir é que é incompetente en materia de resolver o desemprego. Pero o señor Núñez Feijóo tamén podería aprender. Si non sabe, que aprenda. Ten un bo lugar para vir a aprender. Pode vir a Allariz e aprender que hai un alcalde do BNG que non fuxe das súas responsabilidades, aprender que se pode facer política que non solamente contribuye a non crear máis paro, sino que de paso fai que unha vila aumente de poboación. Pode vir a aprender a Allariz. Somos tan xenerosos que lle damos clases particulares gratis, hombre, gratis. E pode aprender tamén que se pode conquistar un futuro mellor en galego, sendo galego, estando orgullosos de ser galegos, falando galego. Naturalmente que sí, señor Feijóo. Polo tanto, amigas e amigos, é evidente que non van vir resolver os problemas que teñen as persoas, os mesmos que as causan, É absolutamente imposible. Polo tanto, amigas e amigos, na Galiza, en Allariz tamén, pero na Galiza a cousa está clara. Ou se vota masivamente polo Bloque Nacionalista Galego ou o PP gañará. Non hai outra. Ou BNG ou gañará o Partido Popular. E se gaña o Partido Popular, empezará a aplicar o seu verdadeiro programa. O programa que si teñen, oculto, pero teñen. Ou alguén de nós descoñece que se gana o Partido Popular avanzará na privatización da sanidade pública. Alguén de nós descoñece que tentarán impoñer o copago, pero algún de nós non sabe que irán a recortar o ensino público. Non sabemos acaso que acabarán de destruir os servicios sociais públicos. Polo tanto, a única forza política hoxe na Galiza capaz de facer frente á política da dereita ao Partido Popular é o Bloque Nacionalista Galego. Non hai outra. Vivimos tempos difíciles e veredes que non é igual nestos tempos especialmente difíciles ter ao lado da xente, ao lado das persoas, cóbado con cóbado, alcaldes ou alcaldesas dispostos a defender os seus dereitos, que alcaldes ou alcaldesas dispostos a seguir machacando, poñendo, pisando a xente, aplicando a política do Partido Popular. Non é o mesmo. Amigas e amigos, hai que xogar este partido. Dende logo, nos vimos repetindo, e hoxe o farei outra vez porque é así, que en primeiro lugar hai que ir votar BNG o día 22. Hai que ir votar porque a dereita irá, como sempre, sacarán de debaixo das pedras os votos e os sacan. En segundo lugar, hai que votar Bloque Nacionalista Galego
o día 22 para non ter que arrepentirse o día 23, porque para entón será tarde. Hai, e remato, alternativa, hai futuro. Haina, e dende logo é o Bloque Nacionalista Galego. Remato dicindo que hai un manifesto que circula últimamente por aí que está de moda chamando a indignación, di indignádevos. E o que vos quero decir é que indignarse está ben, rebelarse mellor, pero actuar, esa é a clave, actuar. E actuar nas eleccións municipais significa votar Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, en Galiza, BNG, en Allariz, BNG, Paco García, alcalde. Con el vos deixo. Moi boas tardes. Decíamos na presentación da nosa candidatura que é un orgullo ser alcalde de Allariz. Decíamos na nosa presentación, e vou beber algo porque non me vou emocionar hoxe, que o mérito non é do alcalde, que o mérito non é de Paco García, que o mérito é deste pobo e deste equipo, que o mérito é sin duda dun proxecto municipal que está en marcha, un proxecto municipal que golea, como goleou hoxe Juan Gallego, 7 goles, o Amoeiro, bravo, aplausos, Club Deportivo Allariz. Eso sí que é un hat-trick. Na política municipal teredes escoitado moitas veces que sempre se recurre a un tópico e dice que o importante son as persoas. Na política municipal dice, sempre din o que contan son as persoas. Eu non vou negar que as persoas somos importantes, como non, as persoas somos importantes, pero eu penso que tan importantes como as persoas, ou máis importantes, son os proxectos políticos, os proxectos municipais. Allariz non sería o que é se non fora por o proxecto municipal nacionalista do Bloque Nacionalista Galego. Allariz non sería hoxe o Allariz que disfrutamos se non fora por a aplicación de un proxecto político que todas e todos puxemos en marcha con nosa cabeza. Por eso, este proxecto municipal nacionalista do BNG é un proxecto que ten demostrado a súa validez para transformar Allariz e é o contrario, totalmente o contrario do que é o proxecto municipal do Partido Popular. O contrario, porque se houbera seguido o proxecto municipal do Partido Popular, Allariz hoxe, dende logo, estaría a anos luz, estaría naquela situación que hoxe teñen moitos dos concellos que siguen sendo gobernados polo Partido Popular. Por eso vos digo que se todos foran iguales, se todos foran exactamente iguales, como é posible poder realizar esas transformacións? E a verdade é que fundamentalmente en base a un proxecto, a unha alternativa, a unha proposta que se leva a cabo. E levámola a cabo aquí en Allariz, pero tamén se leva a cabo nos concellos nos que goberna o BNG. É como un marchamo, é unha marca de identidade, é o que están a facer os nosos compañeiros dende fai tantos anos en Vilar de Santos, é o que están a facer os nosos compañeiros na Bola, en Naceda agora, en Raíz de Veiga, ou en Pontevedra, que fomos capaces de transformar unha cidade con un proxecto municipal nacionalista que todos e todas recoñecemos. E hai que ter presente que tan claramente este proxecto é a antítesis do que faría o Partido Popular, que este proxecto estámoslo levando a cabo ano tras ano, pero ca oposición do Partido Popular. Non houbo medida positiva que puxéramos en marcha que non contara ca oposición, co boicot, co empeño do Partido Popular en botala abaixo. E sabedes por qué? Porque Allariz
é o espello que lle mostra ao Partido Popular todas as súas vergonzas. Allariz é o espello no que non se poden mirar porque eles non teñen ningún concello no que podan facer un proxecto destas características. Por eso está moi ben que traigan por aquí a pasear a baronesas, claro que sí, nos encantado de recibir a baronesas e a duquesas e a condesas e a todas as que queiran, efectivamente, porque é un proxecto municipal que se ten desenvolvido, en primeiro lugar, co voso apoio, coa vosa colaboración, con un equipo entregado, e porque, ademais, unha das características dun proxecto municipal nacionalista, do Bloque Nacionalista Galego, é que nós estamos ao servizo do povo, é que nós non temos ningún outro interés máis que o progreso de Allariz, é que nós non temos ningún outro afán máis que Allariz progrese, é que, en definitiva, como me decía aí atrás, cando comín en Paredes de Coura, o camareiro portugués, ao final, un señor moi gordo, veu e dixo, tudo ben, mas eu engordo que a satisfacción dos meus clientes. Nos engordamos que a satisfacción dos nosos veciños. Nos sentímonos felices de ver o povo en marcha, de ver o povo avanzar. E fixádevos que o Partido Popular, cando se opón, non se opón a Francisco García, non se opón a Cristina Cid, non se opón a Pilar Gallego, non se opón a Bernardo Varela. Opónse a proxectos tan singulares como é poñer en marcha a cidade deportiva, intentando que non fora adiante a cidade deportiva, intentando engañar aos veciños, engañando a algún, para non chegar a un acordo que finalmente fracasaron, e temos hoxe a mellor cidade deportiva da provincia, onde xogamos e onde todos os nenos e nenas a disfrutan. Opóñense a proxectos tan importantes para Allariz como o centro comercial de Aules. Acordádevos cando se decía, no, eso é por ricos, eso é por señoritos, van fundir o comercio local, non apoian os nosos, só apoian os da fora. Aules de Allariz é hoxe unha iniciativa singular, unha iniciativa que ten emprego, unha iniciativa que significa ingresos para os propietarios dos baixos comerciais, unha iniciativa que significa progreso e desenvolvemento para Allariz. Opóñense, como xa explicou Cristina mesmo, a equipamentos tan singulares como o fogar dos maiores. E ainda estamos esperando hoxe que nos digan, Celestino, que nos digan, perdón, disculpas, estábamos equivocados, non tuveron nin a gallardía de ter unha mínima disculpa despois de presentar unha querella pola vía do penal. Hai que ter moita cara. Opóñense medindo cuadradillos a rehabilitación das que nos sentimos orgullosos, porque levamos 20 anos escoitando ya aquelo, no, solo se fai en Allariz. Díxeme o alcalde de Maceda, díxeme outro día que en Maceda tamén xa están ca mesma cantinela. Solo se fai en Maceda. Cando rehabilitamos Santa Mariña de Augas Santas, o bloque nacionalista galego, cando rehabilitou Santa Mariña de Augas Santas, unha rehabilitación exemplar, o Partido Popular tamén anduvo contando cuadradillos e opoñéndose a esa rehabilitación. Ou cando puxemos as vacas no Monte de Penamá, tamén o Partido Popular en contra de poñer en marcha unha explotación que hoxe para todos significa, en fin, para as propias parroquias de Torneiros, as parroquias de San Martiño, as parroquias de Amiadoso, Seoane, é realmente para todas aquelas persoas como Castro que traballaron impulsando este proxecto, é unha delicia poder contemplar máis de 140 hectáreas que parece un campo de golf nestas etapas. Ou opóñense mesmo a ampliación do Parque Empresarial de Chorente, ou opóñense o Festival de Xardís. En definitiva, todas aquelas iniciativas que se poñen en marcha teñen contado ca oposición do Partido Popular. Pero a nós non nos parece mal, sabedes por qué? Porque canto máis se opoñen, máis triunfan, máis positivas, máis aplaudidas por todos os veciños. Así que sigan opoñéndose. E isto que vos estou comentando non é a miña opinión, non é a opinión do Bloque Nacionalista Galego, é que todas aquelas persoas que analizan a realidade, todas aquelas persoas que se preocupan de ver como avanzan os diferentes concellos, o recoñecen que Allariz é un caso claro de xestión municipal ben feita, un referente, un modelo, un concello que moitos quererían ter no seu concello. Algún o expresa con tanta claridade como saía non fai moito nun medio de comunicación, hai poucos Allariz e moitos concellos contaxiados pola sinecura dunha clase política de maus mortas, miopes, por non ver os recursos ou incapaces de poñelos en práctica.
Eso é o que máis lle molesta ao Partido Popular de Allariz, porque o que hoxe é o noso éxito, conservar o casco histórico, se por iles fora, houbérase tirado no seu día. O que é o manter o río en condicións de manter o río limpio, foi o que orixinou que saíramos todos os veciños de Allariz a reivindicar un futuro mellor. O que é, incluso, decimos nós e presumimos de que descubrimos que era mentira que Allariz estaba a 20 km de Ourense, que está Ourense a 20 km de Allariz, porque aí hai 100.000 persoas, e se hai hostelería, e hai comercio, e hoxe veñen comprar de Ourense a Allariz. Eso é un soño que temos posto en marcha en contra do Partido Popular. E nós, dende logo, acordádevos que Ulises, na volta a Ítaca, superou moitas probas. Naquelas películas, incluso, para os que non leron a Ilíada, víase a Polifemo tirando aquelas penedas para intentar impedir a viaxe de Ulises. Pero das probas máis difíciles que pasaron nesa travesía foi superar os cantos de Serea, porque eso era máis difícil de poder superar. E os cantos de Serea son os que está practicando o Partido Popular agora en Allariz. Por certo, ataviados de pañoleta azul, parece el coro de Viva la Gente. Nos preferimos o do boi, non é por nada, o encarnado vai nos mellor. Pero, efectivamente, ahora, a modo de Serea, estamos escoitando máis austeridade, menos tributos. Por certo, Allariz está no mínimo legal en vehículos, en contribución urbana. Moitas das personas, algún non empadronado en Allariz, quere traer os coches para Allariz porque están máis baratos. Temos unha taxa de lixo, 35 euros no rural, ano, 55 na vila, a mitade do que cobran os concellos do Partido Popular que a Diputación Provincial, e veñen estes señores a decirnos máis austeridade e menos tributos e que van baixar os impostos. Eu creo que, en realidad, o que queren dicir que a austeridade é o que practican eles, que a mitad deles, e falo non dos veciños, por suposto, todo o respeto, pero da candidatura do Partido Popular practican moita austeridade. Non dan para o boi, porque non lle gusta a festa do boi, e non dan tampouco para San Bieito, tampouco dan a cuota dos 18 euros, nin para unha cousa nin para outra. É a austeridade que eles practican. Esa era a austeridade. Ou cantos de Serea, virnos a estas alturas o portavoz do Partido Popular, xa lle podía dar a receita a Feijóo, como decía Guillerme, decir que vai crear 500 postos de traballo. E, por certo, con 500 postos de traballo vamos ter 10.000 habitantes. Eu non sei para que queremos ternos 10.000 habitantes aquí da noite para mañá, pero ao mesmo tempo, mirade se é esta unha promesa, un brindis ao sol. Eu digo, se teñen tantas capacidades para facer eso, porque non o fixeron cando gobernaban, que íbamos camiño de baixar xa de categoría de 5.000, con 5.015 habitantes Quintana, collémonos aquel concello, e hoxe está en máis de 6.000, pero cun progreso, cun avance razonable. Non se trata aquí da noite para mañán. Por certo, a mitad deles algún ainda non se empadronaron aquí, entonces, nese sentido, nós non temos afán de chegar a 10.000 habitantes. Cantos de Serea dignos que van facer un urbanismo sostible e infraestructuras modernas. Sabemos que son as que disfrutan os concellos que goberna o Partido Popular. Hai que ir a Viana do Bolo, hai que ir a Manzaneda, hai que ir a Xinzo, hai que ir a... Xa se ve en Celanova que grandes infraestructuras modernas están todo ano pensando nun parador. Nese sentido, a nós nos parece que é moi importante ter presente o que son cantos de sereas, os que son as promesas cando chegan as eleccións. E unha desas sereas tamén estás no seu programa, equiparación do rural. Teñen unha provincia deserta, unha provincia que vai claramente en decadencia, e ainda por encima, dentro desas medidas de equiparación do medio rural, plantexannos facer, a estas lle molestan as vacas, porque plantexan facer unha pista de motor en Penamá. Trial, motor... Oi, non será mellor poñer vacas, ovellas, gando, artesanía, forestal... Bueno, pois esas son as propostas de Cantos de Serea. Nós, como Ulises, creo que temos que poñer... Ulises chegou a recomendarlle a súa tripulación poñer cera nos oídos para non escoitar. Nós casi podemos ser tan valentes como o propio Ulises, escoitalas, pero ao mesmo tempo saber que non son máis que cantos de sereas. Presentámonos a estas eleccións co aval dunha xestión, presentámonos a estas eleccións cun aval de transformación positiva de Allariz, en equipamentos, en calidad de vida, en benestar, en perspectivas de futuro. O outro día, da enquisa da región,
o que máis me pareceu positivo foi a valoración que fan os veciños de Allariz sobre a situación económica. En contraste con outros concellos, a valoración dos veciños é que para o 37% dos veciños e veciñas de Allariz, a situación de Allariz a nivel económico era boa ou moi boa, 42% regular e só o 7% mala ou moi mala. No resto dos concellos as cifras son a inversa, 40% mala ou moi mala, 40 e pico regular e só 7-8% boa ou moi boa. Algo temos que ver todos e todas nesa transformación que ten Allariz e, polo tanto, dende esa perspectiva, ise é o mellor aval que temos para as nosas propostas, propostas que xa avanzaron as miñas compañeiras, propostas que siguen por ter o noso solo industrial en Chorente como un elemento de dinamización. A min chama a atención sempre no Partido Popular esta manía de falar mal de Allariz. Un parque empresarial desierto de empresas. Un parque empresarial desierto de empresas. Pois, señor Rodríguez Miranda, señores do Partido Popular, debían ir enterando de que o noso parque ten casi 400 postos de traballo e hoxe, se sacamos San Cibrao, se sacamos o Pereiro, o que é a área industrial de Ourense, sería o segundo parque da provincia en empresas, en capacidade de emprego e en perspectivas de futuro. E, por certo, con parcelas a 45 euros metro cuadrado que a Xunta de Galicia non foi capaz de facer en ningún outro concello. E só os nosos compañeros de Vilar de Santos teñen propostas destas características. Esa é a realidade. E veñen eles dicíndonos que van facer a revolución industrial. Por lo tanto, nesa perspectiva, con proxectos serios, proxectos rigurosos, proxectos que van permitir que Allariz siga avanzando, esperannos 4 anos moi importantes. Como decía Guillerme, é esta unha conxuntura moi importante para Allariz. Para nós é moi importante non dar nin un paso atrás, seguir nesta línea. E eu teño que dicirlle hoxe, voulle dar un mensaxe a miña nai. Non co fixen, pero vexo que está ali, o meu pai. Outro día recibín unha chamada, estaban todos nerviosos e todos preocupados, e dixeronme, ai Paco, pero viñeron por aquí e dixeron que anduveron repartindo ali por Vilaboa e dixeron, bueno, o alcalde de Vilaboa quedanlle 2 telediarios. Tranquila, non nos quedan 2 telediarios. Allariz vai seguir para adiante con o Bloque Nacionalista Galego. E vai seguir para adiante. Vai seguir para adiante porque temos un magnífico equipo. Non faría falta director de orquesta. Esta orquesta tocaría sola. Como non vai tocar sola como personas? E dice que non é de Allariz, pero si eres máis de Allariz que nadie, Bernardo. Como personas como Pilar, como Cristina, como Teresa, con incorporacións como Farruco, con incorporacións como Roberto, como Elena. Só lle puxen unha condición a unha das incorporacións. Por favor, que nadie lle vai a pedir nin puntos de luz, nin pavimentacións, nin asfaltados o polo. O polo que siga de médico, e en todo caso, os puntos de luz e os asfaltados seguir pedindo no Concello. E se algún non lle acerta, votad igual o Bloque, que a veces tamén se equivoca. En definitiva, amigos e amigas, decíame Alfredo, e era unha frase a que el recurría, que Arquímedes dixo, dádeme un punto de apoio e moverei o mundo. En Allariz dístenos casi 2.500 puntos de apoio fai 4 anos e dimos un salto importante. Eu pídovos tamén agora, para o día 22, cos vosos amigos, cos vosos compañeiros, non nos fiemos das enquisas, vamos ganar por maioría, vamos ter unha amplísima representación, pero de aquí ao día 22 temos que facer un último esforzo. Nós non empezamos a campaña fai 15 días, nós empezamos sempre o día seguinte de ganar as eleccións. Levamos 4 anos correndo, pero ahora temos que dar o último sprint, un sprint final, e temos forza para facelo, e vai vir o boi para celebralo. ¡Ánimo y adiante!